O Taboada empatou a 0 goles na Medela co Lemos. O encontro estivo moi igualado e agás na primeira parte na que os monfortinos se chegaron un par de veces con perigo á meta de Roy non houbo ocasións claras. Un partido moi traballado polos dous conxuntos. Foi un partido moi traballado por nosa parte, non, para sacar ese puntiño que nos ven moi ben, sobre todo despois da derrota da semana pasada. Na primeira parte todo hai que dicir que eles tuveron dos ocasións bastante claras, que estuvo Roy moi ben e os desbaratou. Esa segunda parte creo que foi moi igualada, casi non houve ocasións, se pode contabilizar unha por nosa parte de Emilio e outra deles nun balón atrás, e xa digo, o partido foi moi traballado e nós, o que comentaba, vemos moi ben para recuperar sensacións. Os monfortinos chegaban a Medela como a flamantes líderes con tan só un empate e 5 victorias, polo que este punto é importante para o Taboada, que queda na 8ª posición a tan só 2 puntos do segundo. Eles a priori son o equipo favorito para ascender e para ser os primeiros ao final da tempada, non? Pero a nós eso venos moi ben, porque sempre contra un equipo deste nivel, sacar ese punto sempre sabe mellor, lóxicamente. A entidade do rival hai que sumarlle as baixas importantes dos locais neste derbi, o cal dá máis valor ao empate colleitado. Sí, a verdade é que o comportamento do equipo está sendo excepcional, porque a verdade é que había baixas importantes, como ben ti comentaba, Ríos, Nico, tamén Marcos, que xa está da tempada pasada, tamén Fabricio, de última hora foi baixa por lesión. Son 4 xogadores que son importantes para o grupo, pero unha vez máis se demostra que a plantilla está a tope en todo momento e pon todas as ganas do mundo para sacar os partidos adiante. A vindeira xornada visitan o campo do Outeiro de Rei, que están quintos con 2 puntos máis, polo que coa vitoria o Taboada superaría o na táboa. O adestrador sabe da dificultade do encontro, pero conta coas boas actuacións que están tendo como a visitantes. Outro campo difícil, non? Pero xa quizás será un equipo máis da nosa liga, non? De que vai estar aí no medio da tabla, eu creo que loitando por nós, se nos salen ben as cousas. E vamos con toda a moral, porque además este ano a domicilio, verdade, que estamos facendo moi bons partidos, ainda non perdemos ningún partido fora da casa, e esperemos tamén a ver se somos capaces de traer algo do Outeiro.